aldeas que Sí. hai zonas, está a miña aldea, que é Basadroga, onde foi fundada aquilo, ves, os casetos baixos, todos como eso. Foi fundada de, que sei, no, 500, ou que caralho sei. Había un curro todo alrededor, as casiñas, non, baixas, todo alrededor. Depois había, no medio, como unha plazoleta, pero claro, daquelas estrabas, botábase de toxo para... Sí. E falaban de... Eran todas de 30 metros, 20 e pico metriños. Tiñan as ovellas, tiñan a lareira, ali facían vida todos, os animales e depois ás noites chamaban o sarau. A noite Sarau, era o sí. sarau. Era o sarau. E o sarau á noite vamos ao sarau todos e falaban a fulana na María na porta ali, Manuela Antonio aquí, e todos sentadiños nas portas falando todos os outros ao carallo daqueles casiñas. E as camas eran uns paus metidos na parede, mandaban o canizo moitos e outros ladreiros, aqueles ladreiros que se ponían os carros. É unha palliña e ali dormían as ovellas, estaban abaixo. No carallo. Eso que era aquí no... Aí no aldea, nas aldeas, o fundador da Basadroga. Iso era a calefacción dos pobres. Ca casa, exacto. Os animales. Porque iso aí, porque tú chegabas fora coas vacas e metías aí á corte, hostia, iso era outra vida. Nosotros estivemos ali nunha palleira. O esterco, o abono, ese estaba ali na palleira que ahora fixen, calor del carallo. Fixe un comedore, e para ali non quería, para ali metía a vaca que estaba preñada, non sabes? Pero non quería ir para ali, hostia, porque ali aquela da palleira era máis frío, e quería ir para outro lado. Metías ali, tú chegabas fora, con frío de tal, claro. Empañaban as gafas rápido. Está moi bien. Oye, volvemos a ver aquí outra vez. Sí. Todo venga acompañado. Sí, no, tan boas maus. Aquí tampouco vas mal. Vas como un guardaespaldas. O sea que había unha diferencia de unha diferencia de... E agora, claro, as casas viñen aí, está vez todo frío, abriga aí, me cago, damos no lanzarrao, e radiador en todos os Pero sitios. unha mellor unha corte de 30 metros ou 20 e pico metros, que era a cuadra, con 1 metro de gordura de abono de toxo e palla, e orina, e todo iso iba a fermentar, eso daba o calor del carallo. O ganado estaba aí, había diferencia, as cortas que eran tal, o ganado son listos de carallo, porque o carallo quería ir aquelo para a corte de fora. Claro, querían para a súa. Amigo. Home, claro. E aquí agora hai despois para comer o pulpo e tal, si que vende, non? Si, pulpo, arriba. Ali arriba. Arriba, lá. Sí. Aí arriba. Ali, bueno. Sí, hombre. A que hora acaba isto? Pulpiño. A hora que lle cabe, pero bueno, isto está... A unha pico de baixo de facendo todo. É hoxe ainda houve xente. Está moi bo día. Exacto, é que o 90% sabes, jubilados, somos tú. Tamén o pueblo tamén está, non medra moito. Non vestivo outro día en Zaragoza, había aquelo, 30 e tantos anos que non había un crío, tanto no salar, o carallo do crío. Pero non crío tamén, a ver despois, cando crezca, non ten con quen xogar. Marcha. Outro día foi por dous nenos. Non, agora xa é o que xa é iso, que emigran todos, o carallo. Outro día foi ali antes que cae un parque, non? E foi por dous nenos, por dous foros. O ano pasado, encontrouse ali a pequena, estaban 5. Unha de Sevilla, outra de Madrid, Barcelona e ela de Vitoria. ¡Se vuelve a repolo! ¡Veña! Hai a quen venderlle? Hai a quen venderlle? Algo hai. Bueno, está o día bo para... Algo hai. Non cabe dúda. O día ben bon é época de vender claro, cumbre. hai que... Non se vende agora nestas fechas, non o vende. Case que a xente teña gana de plantar. Oi, ganas teño, que pasa, claro, ás veces parece descara a cousa. Non me extraña nada, que ás veces... Pero bueno, vai sí. Ides traballando. Porque se dá raino no coche, Esta xa non toca. Un rodo para quitar a borracha que se monta. Temos 60 anos casi Estades esperando a... E agora que vamos facer? Onde vamos agora? Quen te quere con 60 anos? Tú tampouco quererías unha persona de 60 anos, claro. Non, para moitas cousas non. Non, xa non é verdade. É certo. É verdade. É certo. Bueno, pois hai que leválo con humor. Hai que leválo con calma. Quando eu passei por aqui, a minha luta foi exibir uma vontade fela da puta de ser americano. E hoje olha os mano.
Quando eu passei por aqui, a minha luta foi exibir uma vontade fela da puta de ser americano. E hoje olho os mano de ficar só no Arkansas, Esbórnia na Califórnia, dias ruins em New Orleans, o grande mago em Chicago, ter um rancho de eterno Texas, uma plantation de maconha no Wyoming, nada de axé, dodô e curuzu, a verdadeira Bahia é o Rio Grande do Sul. Rockin' me, rockin' you, rock and roll, rock and roll. Rockin' me, rockin' you, rock and roll, rock and roll. Hoje qualquer Zé Mané, qualquer Caetano pode dizer que na Bahia meu rabandolo é puro ouro de touro.